Boas noites. Estou aquí de milagre hoxe porque resulta que levo un día olvidadizo total. De feito, olvideime que tiña unha cita moi importante ás 8 que me vai facer perder as opcións que tiña de ganar ese concurso que tiña ás 8 da tarde. E curiosamente acordeime tamén de milagro de que tiña directo hoxe ás 10. E acordeime de milagro porque entrei en Discord e saliume o aviso do evento. Quedan 17 minutos. E hostia, que me olvidaba eu dos opositores e das opositoras. Que desastre. Que en Dimeira di tamén a Pontenova, o meu primeiro destino que tiven eu como profe. Boa xente pola Pontenova e por Meira, claro, que había tamén, se non lembro mal, creo que había alumnado de Meira tamén. Bueno, pois nada, hoxe estou aquí para contarvos varias cousas. Vou empezar por unha que estou vendo aquí en Discord, que encima tamén me mandaron por privado. A ver, eu xa o dixen moitas veces, non? Eu traballo, efectivamente, nun sindicato, vale? Concretamente no sindicato CIGA, e concretamente traballo na Federación de Ensino. Pero, cando estou aquí, ou cando estou contestando nas miñas redes sociais, estou, aínda que vos pareza un pouco raro, no meu momento de ocio, desconexión, aínda que pareza raro, entón non estou traballando. Entón, cando me mandades cousas como a que me mandastes hoxe pola tarde, de que parece ser que hai unha nova relacionada cos interinos, de facelos fixo e todo iso, a ver, diso xa levamos falado moito, a non ser que cambie algo, que non creo que cambiase nada. Ainda non vin a sentenza esta, nin sei moi ben de que me falan, pero será o de sempre. É dicir, hai un xornal ou varios que saen dicindo que hai que convertir os interinos en fixos. Vale. Pero a primeira pregunta que hai que facerse é que tipos de interino, porque case sempre este tipo de noticias falan sobre figuras, non sei como chamar, figuras contractuais que no ensino non temos e que polo tanto non nos afectan. Vale, é porque estou dicindo isto? Porque me escribides a min dicíndome cousas como a ver se a CIGA... No, o sea, a mí non vos dirixades ás miñas redes sociais para pretender que a CIGA faga algo. É dicir, se credes que a CIGA faga algo, entendo que se me estades exixindo a min que seredes afiliados da CIGA, polo tanto colledes, idesvos á CIGA e decides ali o sindicato que queirades ir, esteades afiliados, e comentades ali o que queirades. E se estades afiliados, xa sabedes, cuestións deste tipo, tedes dereito á asesoría do sindicato, entón a asesoría do sindicato dirambos se hai posibilidades de reclamar este tipo de cuestións ou non, pero vamos, eu estou aquí por diversión, é porque son así un pouco matao, e a miña diversión pois é seguir, parece que traballando, pero é a miña diversión, é o que queredes que vos diga. Pero iso, non me molesta, nin me dá rabia, nin nada polo estilo, pero, joder, pensades que son eu sindicato e non son un sindicato. O sindicato está en locais, ide por ali, falade coa xente que está ali, coa asesoría, con ideas que falar. Pero eu non estou pa iso. Aquí. Se me ves polo sindicato, pois sí, pero aquí, pois non. Estou no meu tempo libre. Que máis cousas? Tengo que falar un pouco de docencia, non? Bueno, docencia vai como un tiro, que os saibades. Xa somos 2 autores en docencia. Algún máis interesado, pero que non se anima aínda a dar o paso. Pero bueno, anímovos a dar o paso, porque aínda non vou ensinar aquí as estadísticas, pero as estadísticas de docencia son bastante boas. Sorprendentemente, pa min, aquí vou tirar un pouco para a casa, non? O outro autor está tendo máis visitas que a mí, non o soporto. Non, coña, a ver, alegrome moito de que vos interesen máis as cousas que publica outra xente que publico eu, non pasa nada. Pero iso, que saibades que tedes aí un bo altofalante para que o profesorado e a sociedade vos escoite, vale? E que máis? Bueno, teño aquí moitas preguntas en Discord, non sei que me preguntas. Hai posibilidades de que modifiquen os procesos de educación como fixeron cos inspectores e a EBAU. Bueno, supoño que te refires porque hai pouco saiu un sistema, unha orde, un real decreto, pode ser, sobre a inspección, e aí sí, parece que se modifica algo o sistema de acceso, aínda que tedes en docencia hai acceso a este real decreto, porque fixen unha noticia sobre ela. Por certo, vou facer tamén outra noticia sobre os cambios da ABAU, así moi por riba, lóxicamente, para que todo o mundo se entere de que vai cambiar, creo que para o ano 2025, se non me equivoco.
Entón tamén haberá unha noticia en Docencia sobre isto, vale? Entón, hai posibilidades de que modifiquen os procesos de educación? A ver, levan modificando os procesos de educación casi desde que eu empecé a traballar. De momento nunca o fixeron, máis que cando veo Europa e dixo pois hai que cambiar e hai que facer non sei que, como o concurso de méritos, fíxose e agora seguimos coas opos de sempre. Que hai intención de cambiarse? Sí, iso xa vos lo dixen aquí moitas veces, é dicir, o goberno sí que ten intención de modificar os procesos selectivos. De feito, este ano dicían que iba a ser a legislatura do ensino ou da docencia ou non sei que, entón a legislatura xa está acabando, como quen di. Bueno, entón non sei o que van facer, pero non me sorprendería, sinceramente. Máis cousas. Dicía, hai aquí en Discord algunha pregunta. Bueno, antes voume dirixir aos opositores e opositoras. Bueno, entendo. Non hai rumores aínda. Coño, estouche dicindo que algo de rumoroloxía hai, pero o que non hai é confirmación. A ver, nas últimas mesas sectoriais do Estado sí que saiu ese tema, pero de momento non hai nada. Por eso que non me sorprendería que dentro de pouco se poida falar diso. Pero non vos preocupedes que cando pase iso aquí estarei eu para ir resumindo vos como fixen co concurso de méritos minuto a minuto o que vai pasando co novo sistema de oposicións. Cambiaron tamén, esta persoa dicía, o Real Decreto de Inspección, o da Sabao, tamén cambiaron o concurso xeral de traslados, vale? Entón, cambios está habendo. Tamén ia modificar o ROC, tamén hai rumores, pero aínda estamos aí. Xa que te pillo polo Twitch, aproveito e pregunto, xa algunha novidade sobre o cambio de temario das opos? Pois podo dicir o mismo, levanse cambiando as opos desde que empecé a estudar as opos e ainda non se cambiou. Algún día se cambiará, pero bueno, ahora mesmo hai menos rumores igual de cambiar temas que de cambiar sistema de oposición, pero bueno, todo queda aí en rumoroloxía, non hai nada en firme. Cando adoitan abrir listas para interinos en secundaria FP? Inicio de curso? Sí, é máis probable que inicio de curso que a finais de curso, como vos venderon algúns por aí que vos dixeron que ian abrir listas de PT e tal, eu xa vos dicía, estamos a finais de curso. Primeiro, xa se abrisen e lles chover a consellería por todos os lados porque estades abrindo unhas listas a final de cursos para chuparlle cartos á xente, porque todo o mundo sabe que se hai oposicións a lista refaise. Entón, claro, era un pouco ridículo abrir listas a final de curso, pero bueno, había quen dicía que sí. A principio de curso, durante o verán, adoita poden abrilas, pero non é que adoiten abrir listas, é dicir, ábrenas cando hai necesidade, cando falta profesorado. Entón non che podo dicir, van a abrir a principio deste ano listas? Pois non o sei, pero o de antes non me sorprendería tampouco, porque habitualmente fano, e durante o curso tamén. A final de curso, pois xa non é habitual. Por iso que vos digo, porque abren listas a final de curso, hai oposicións desas especialidades que abran, elimínante da lista, estás tirando cartos e eles están chupándos. Non sei. Hola Simpson, 80. Un gran ano para nacer o 80. Para decir consellos por enfermidade, esta persoa chegou, intentou escribir no chat, non deu escrito e dixo, vou non seguir e así podo escribirlle. Ainda menos mal que puxache sola, senón xa che iba a dicir algo máis, pero bueno, xa que puxache sola e deches ao saúdo, pois bueno. A ver, para reducir por concellos por enfermidade, donde podo ver os tipos de enfermidade polos cales permiten restringir? Vamos a ver, non sei... eu non sei se se basean aquí no catálogo de enfermidades graves. Vale, entendo que se tes unha enfermidade catalogada como grave, que che van a aceptar a restricción. Pero do mesmo xeito, aínda que non tiveses unha enfermidade catalogada como grave, eu pediría igual a restricción, que che digan eles que non. Sabes? Ou non xo tes. Entón ti pide a restricción, teñas a enfermidade que teñas. Xa che digo, se queres ver o catálogo de enfermidades graves, está na miña páxina web. A ver, un momento. O catálogo de enfermidades graves, eu penso que estás aquí na miña web, en legislación. Baste aquí o buscador e pos graves. E xa te leva aquí, vale? Catálogo de enfermedades graves. Se queres, mando xa ligazón para que non teñas que buscalo. Cara ao final deste Real Decreto, aquí cara ao final,
ven aquí o listaxe de enfermidades graves. Pero xa che digo, ainda que non teñas algunha destas, ti pidea igual, vale? Non vayas porque non apareza aquí non pedila. Eu pediría igual. Vale. Coño, e non sonou isto de que chegaba alguén a canle, non fixo aquí plin plin. Iba a dicir hola non sei quen, pero pareceme sin son aínda. Bueno, había por aquí unhas preguntas. O que iba a dicir antes, dirixirme aos opositores e opositoras. Bueno, espero que todos os opositores e opositoras... Mierda, non teño aquí o móvil. Vou facer algo que non sei se debería facer, pero... Emma! Podes meter o móvil? Perdón. Non son de mandar así, pero... Por non quedar aquí a pantalla sola. Boas noites. Os fixos discontinuos que pola crise de 2009 seguimos indo ao paro no verán, a pesar de traballar todo o curso, ese mes de verán contan para os trienios? Ou eso só sucede coa recollida de aceituna? A ver, os meses de verán puntúan che para trienios e para todo se tes contratos, és interino. Pero pois mellor, fixos discontinuos. Pero de que me estás falando? Estás falando de ensino? Non sei de que me estás falando, Julia, verdad? Gracias. Hola, tío. Vas meter o teléfono? Hala, grazas. Hala, xa. Veña, xa te viron, veña. Grazas, Emma, dicen aquí. Nada. Vamos, diles. Hasta logo. Hasta logo. Abur. Hasta logo. Ui, como vexa Emma que lle escribiches NM, cómete, con 2 M's, por favor. Julio, non entendo o que me dice aí. Os fixos discontinuos, en ensino fixos discontinuos non me cadra. Entón non sei se era unha pregunta de coña ou con relación aos 5 meses e medio dos interinos dos sustitutos, non sei, bueno, xa me dirás algo se queres. Bueno, entón, vou a ver se me dou dirixido aos sustitutos, aos opositores e opositoras, que ainda non din feito. Vamos a ver, imagino que a estas alturas xa todos os opositores e opositoras que estades vendo aquí o xisto, en vez de estar estudando, por certo, imagino que xa sabedes que se publicou o tribunal no que estades, os lugares, datas, horas, etc. Entón, por favor, mirade ben a que tribunal vades ir, onde está o centro que tedes que ir, ide con tempiño. Lembrade que a presentación é obrigatoria. Normalmente, se non me equivoco, todos son ás 9 da mañá. Non sei se alguén que teña a presentación a outra hora, pero bueno, vos mirades o documentiño ese, está en todas as miñas redes sociais, anda o documento ese rulando por aí, vale? E se non o atopades, pois pedídemo, vale? Entón, iso, mirade ben, porque, sinceramente, pregunta moita xente que non sabe como ver a que tribunal lle toca, onde ten que ir. Por eso vos lo digo, mirade se non conseguides averigualo pola vosa conta, preguntade a alguén. A min, por exemplo, hola. Se só vas firmar, tes que ir ler. Si, tes que ir a todas as convocatorias que che faga o tribunal, incluída a lectura, sobre todo se queres manter o posto consolidado, se que o tes consolidado, ou se queres entrar na lista. Traballadores fixas discontinuas teñen dereito a que a súa antigüidade se calcule de relación laboral e non o tempo de servicios efectivamente prestado, coa excepción da que... Sí, vale, pero é o que dicía ao principio do directo. A figura de fixo discontinuo no ensino, pois non sei se en persoal laboral de ensino existe, pero como docente, por eso non entendo moi ben a que te refires. De todas maneiras, digo de antes, ese tipo de cuestións a asesoría laboral do teu sindicato. Eu non son un asesor laboral para saber ese tipo de cuestións. Boa noite. Sabes se haberá opos para o curso que ven? Esta xa é a segunda vez que me preguntan esta pregunta neste mes, que aínda non foron as oposicións deste ano. Joder, relajademos un pouco cos oposicións do ano que ven. A ver, en principio, agora fora coñas, eu entendo que haberá como nos últimos anos, non ten por que non habelas, que eu saiba, vamos. Entón, imagino que
que iremos na liña de sempre que haberá oposicións, a ver se con sorte po ano non se tragan prazas como recoñeceron xa, por certo, este ano, que se aforraron como unhas 1000 prazas ou unha cousa así. Así que podes ir á lectura pero logo non ler. Sí, ti podes ir ali e dicir, bueno, veño a abrir o sobre porque quero entrar na lista ou seguir na lista, pero non escribí nada ou non quero ler nada, pois xa está. Os de primaria estamos deslocalizados, gustoume esa palabra, dunha provincia a outra. A ver, non é que xa vi moito iba a dicir protesta, pero non é protesta. Xa vi moito comentario dese de deslocalizados ao persoal de mestres. A ver, o persoal de mestres, cando vos escribides na oposición, tedes, non sei como dicilo, tedes ventaxa, non sei, bueno, tedes a oportunidade de indicar a localidade de preferencia. Pero que indiquedes unha localidade de preferencia, xo di clara orde, non garante que vayas facer o examen nesa localidade de preferencia, porque a Consellería distribúe en función do número de xente que se presente a cada localidade. Entón, se hai unha localidade que por calquera cousa necesita que non ten máis oco ou tal, pois vai para outra localidade. Entón non... Eu non lle vexo aí motivo de protesta. Vale que pode joder que penses que vas facer o examen nun sitio e depois te teñas que ir para outro, pero como somos un colectivo un pouco egoísta, hai que admitilo, pois non se xa tan egoísta, pensade, por exemplo, nos de secundaria. Os de secundaria van onde lle mandan, punto pelota. Joder, en mestres tedes esa oportunidade, pero claro, é unha oportunidade que hai veces pois que vas ter que facer o exame a outra localidade polas circunstancias que sexa. Pero xa digo, está recollido na orde, entón non ten moito sentido tampouco protestar. Porque é que non hai que protestar, porque ven na orde. O sea, é legal, non sei. Por eso xa non contestei tampouco cando vía que poñedes iso, é dicir, é que non se pode facer nada. Deslocalizados. Non, gustoume máis deslocalizados. Porque fai referencia á localidade. Entón estás deslocalizado. Gustoume máis esa. Xeografía e historia, non sei que pasou. Bueno, estabas falando aí de que aforraron prazas. A ver se a soltan o ano que ven. Non, xa che digo eu que as que aforraron este ano nas van soltar o ano que ven, Desafogamos protestando por localidade. Si, home, desafogade como que irades. Nestas semanas previas tedes permitido calquer tipo de desafogo que desexedes, porque as semanas previas a sopo eu sempre teño o recordo de que era este tempo a min sobraba, é dicir, eu agora mismo se tuvera que ir ao, pois estaría dicindo, joder, como me gustaría deitarme e que mañá fose 22 de xuño, pasei así polo menos 15 días. Porque nin daba estudado nada, nin repasado nada, nin facía nada de nada, todo perder tempo. Entón entendo que esteades un pouco histéricos, histériques. Bueno, por certo, este ano penso que non o dixe nunca aínda, pero teño que dicilo hoxe, ademais hoxe recordoume, non sei, ou onte, non sei que me recordou por teléfono. Non, foi hoxe, falando cun rapaz que alguén falou por detrás das miñas mariscadas das oposicións. Vamos a ver. Este é o meu momento. Todos e todas sabedes que eu teño como un don que é facer que a xente aproba as oposicións, non? De feito, teño tal don que, mirade, os que sodes novos este ano na canle, os opositores novatos, igual non coñecedes isto, pero isto é San Pablo das oposicións, vale? E non sei se vedes o que pon por aí siquiera. Non se ve por aí. San Pablo Rodríguez Vila, patrón dos opositores e opositoras. Entón, esta estampita viñeron a facer entrega en persoa un día nun McDonald's. Entón eu collín en marqueina, porque me pareceu, a verdad, unha maravilla. Entón teño aquí a estampita de San Pablo dos opositores. Entón, esta estampita o que fai é que me aposta unha mariscada, esta estampita traballa e fai que aproba a oposición e que despois me teña que pagar unha mariscada, eso sí, aínda hai xente que me debe mariscadas, está Nuria por aí. Así que, nada, xa sabedes, poñedeme aí no chat, eu aposto unha mariscada, entón San Pablo dos opositores facerá o que poida, iso sí, San Pablo dos opositores é moi comedorciño de marisco, así que se apostades despois ides ter que pagar a mariscada.
fai merchandising, non faigo, xa sabedes que non teño monetizado nada, o único que faigo cando hai que pagar Discord, por intentar pagalo entre todos para que non me sea a min por un ollo da cara, pero non monetizo nada, polo tanto non vou monetizar unha estampita. Pagoche dúas, Dolo Sánchez, ten cuidado co que dis, que eu teño moi boa memoria para as maricadas, entón vou me acordar que Dolo Sánchez apostou dúas. Churrascada, bueno, son máis de marisco, pero tamén me vale a churrascada. Algúnha churrascada tamén papei con este tema de apostar. E non vos quedades que despois non me avisa xente e me invita ás súas celebracións, algúnha teño ido por aí. Eu encomedo de bon gusto, pero con 9 prazas, gústame isto. 9 prazas para 600 opositores vas ter que esmerar, mira. 9 prazas para 600 opositores, sobranche 8 prazas. Con unha chaga, chome. Entón, pa que quedas 9? Con que seña unha para ti, xa está. Sí, a ver, é jodido, 9 prazas, pero nunca se sabe cando é a túa. Eu aprobei o único ano que chorei, porque chorei literalmente, porque me preparara a hostia, chorei porque me saliron fatalísimo os comentarios. De feito, creo que saquei un 2 e pico nos comentarios, unha cousa así, bueno. Chorei a mediodía que non daba máis. En cambio, vou pola tarde que hai mo tema que mellor sabía, entón conversei unha cousa coa outra. Entón, hai veces que cando está pa un, igual está pa ti cando hai 9 prazas, e non está cando hai 200. Así que eu esta noche posto nada que non estudei nada. Tomeino con toda a calma. Bueno, tú se aprobas, acórdate tamén, É un McDonald's. Bueno, prefiero a churrascada que o McDonald's. As prazas distribuírense por tribunal ou pode haber tribunais sen aprobados. A ver, as prazas distribuírense por tribunal, vale? Pero pode haber tribunais sen aprobados. É raro. Pero como se distribúen por tribunal, precisamente, distribúense por tribunal en función do número de persoas que vos presentades á presentación. Clara apostou mariscada, toma nota mental. Facer unha plantilla para escribir recto durante a proba é algo habitual. Por preguntarle ao tribunal se pode. Mira, eu vouche dar un consello, ti fai o que che dé a gana, vale? Eu, desde logo, non perdo un segundo en facer unha plantilla para escribir recto, porque valo ler ti. Polo tanto, vaiche dar igual cando vayas a abrir que estea recto, torcido, que escribas ao revés. Vale, eu é que non perdiría, aínda que avaliara o tribunal, intentaría escribir mellor, pero daríame, o sea, aínda que lea o tribunal o exame, intentaría igual escribir mellor, pero desde logo nunca perdería tempo en facer unha plantilla, porque é tempo que vas perder de escribir. Vale, eu non o faría. Preguntarlle ao tribunal se pode, faría o menos aínda. Eu non lle preguntaría a un tribunal, mira, podo facer unha plantilla para escribir recto? Non sei, eu digo isto por como son eu. É dicir, a min pasa iso, eu son tribunal e preguntasme iso, eu xa me quedo contigo, pero non me quedo pa ben. Eu sinto moito. Vale? Se alguén me pregunta, podo facer unha plantilla para escribir recto? Non sei, digo eu que son probablemente a persoa ou unha das persoas que vas coñecer que peor letra ten. Peor letra que a min é difícil. Entón, eu escribo torto como di Volk antes de preguntar nada diso. Eu ti fai o que queiras, pero ao final se non compites coas plazas do teu tribunal, efectivamente. O día que tiñas o convite non apareciches. Laura CFRE. Laura? Quen és? Eu non me soa ningún convite de algunha Laura que non aparecese. Laura CFRE. Dame unha pista, manda un WhatsApp a ver quen és. E estás a tempo de invitarme. Vale. Ok, que estou nunha academia de outra comunidade e si os recomendan, pero tiña dúbidas. Pois non sei, igual na outra comunidade le o tribunal o exame e avalía en función do ben que escribas, pero non sei.
escribes mal, é o que non ten precisar boli para nada. Este que escribe, que saúda sempre, que é de Meira, en confianza, aínda que se chama como pon aí no nombre, en confianza, así entre nós, chamamos a Andrea, por cousas que non vos vou comentar aquí agora, que non veñen a conto. Pero dime iso de que non preciso boli porque estoume volvendo medio tolo coa inteligencia artificial, pero bueno, gracias á inteligencia artificial fixemos outro día unha cousa entre os dous coa que el quedou moi ben e a mí non me mencionou moi cabrón pero fixemos unha cousa coa inteligencia artificial que facendo a man e a boli nos iba a levar 2 días e coa inteligencia artificial fixémoslo en 5 minutos. Son de Mondoñedo, é logo que dixen eu de onde eras. Eu non dixen de onde eras. Non des tantas pistas que despois coñécete a xente. Escribir 2 horas cambia moito a forma de comezo e o final da redacción. Mira, eu prometo vos que eu escribín torto, escribín mal, pero é que me daba igual, porque eu con escribir o suficientemente ben como para entender eu a miña letra, que claro, os que escribimos mal, eu non sei se lle pasa a todo o mundo, pero eu como escribo tan mal, teño a vantaxe de que entendo case todas as letras, entón non me costa nada ler a miña aínda que este mal escrito, porque máis ou menos como tamén te acordas do que querías escribir, pois tampouco. Nas rúbricas de Lugo, por exemplo, pon claridade e lexibilidade respecto das marxes de organización en parágrafos compensados e interliñado e xeitado que permita unha correcta lectura. Vale, entón retiro o que dixen, pero non o entendo. Non entendo cando és ti quen vai ler e van avaliar en función da tua lectura. Bueno, será que despois van coller o teu exame. Pero bueno, eu ainda así, é o que te dicía antes, eu ainda así, ainda que eles o vayan ler e mirar, eu unha plantilla non a faigo. Se o lemos non o entendo, non? É que eu tampouco. O único xa che digo que o collen despois e avalíen eso, pero, joder, maneira de perder o tempo ese tribunal, non van chegar para xullo. Non sei. Cando van ver, bueno, estás coincidindo co que eu estou dicindo. Igual vos poñen pantalla para ver o texto, como di Volk, eso podría pasar, que vos puxasen unha pantalla para ver o texto, pero bueno, non vexo os tribunais de primaria de Lugo facendo iso. Non sei. Por certo, os que veñades a Lugo aos exames que se fai no Politécnico, que creo que é Economía e non sei que máis de FP, algo de FP, os que vaides ao feminino, que tamén pasarei por ali por diante, o masculino, etc. Se me vedes apostade en Mariscada, que vou andar por ali, entón tedes aí unha boa ocasión de apostar en Mariscada, porque fixadevos como a Laura esta soltou uno, sí, volveu, estou con Pablo, vedes, soltou aí o tema de que non aparecín, pero non volveu a poñer nada. A nós na academia xa nos que se están duvidando entre 2 aprobados, igual miran a presentación, pero que por norma xeral non. A ver, sí. A ver, ti cando tes dúbidas entre 2 persoas e estás de tribunal, pois lóxicamente mirarás absolutamente todo o que poidas. É unha das cousas, pois seguramente sexa o propio exame. Sí, aí sí que... Sí. Eu cando lín tiño unha cámara enriba dos folios para proxectar a par que lees. Sí, hai tribunais que o fan. Para asegurarse de que non engades cousas polo medio, pode ser. Valorar, bueno, eso xa son opinións. Mirade, vou ir aquí, porque había algunha pregunta aquí no Discord que me deixastes. A ver se atopo. Creo que por aquí. Bueno, aquí hai esta pregunta, vou dar por contestada, de Eva Teijeiro, porque claro, dice que estaba incompleta a orde de asesorías, porque agora o que fai moito a Consellería é publica unha orde no DOGA, e no DOGA só pon anúnciase que se vai publicar na páxina da Xunta tal cousa. Entón claro, esta persoa entendo que lle faltaba o anexo cas asesorías, porque que ainda non publicara a Xunta, entón esta persoa estaba vendo seguramente o DOGA, porque foi ás 10 da mañá, e ainda non se publicara, só estaba o DOGA ás 10 da mañá. Este ano consolidei e despois anotáronme automáticamente o curso Formación Básica para o acceso aos corpos docentes a todos, que era a primeira vez que íamos. O prazo remata a final deste mes. Que pasa se non o dou feito? Penso que voluntariamente podes acabalo, porque entendo que xa non terá contrato esta persoa, e por iso preguntará, supoño. Entón, se non o das feito e non tes o contrato, podes acabalo voluntariamente, pero tampouco pasa nada se non o acabas. Xa te volverá a mandar facer, por iso non te preocupes. Hola, Hugo Rey. Ou Hugo Reya. Que valoran as faltas de ortografía, por exemplo, pareceme ben.
Danche 0,25, parecendo que o tema non me tiña sentido. Vale, mira, máis cousas que vexo por aquí. Presente máis oposicións de secundaria por biología. Como sei en que tribunal estou? Vedes? Como había xente... Estas preguntas non as vira, así que foi casualidade o que dixen ao principio, pero venme moi ben e vou non volver a repetir, é dicir, xa se sabe en que tribunal estás, a onde tens que ir, a que hora tens que ir, etcétera, etcétera. Dixen que eras de Meira, pois joder, pois perdona, no, que me confundín. Xa che deixarei un papel pedíndoche disculpa. Non é ese churri, será mamón. Menos mal, señor, que me estás mandando WhatsApp, menos mal que hoxe curiosamente teño a pantalla que se está vendo aquí, teñome a min mesmo, porque como tuvera de fondo outra pantalla viese todo o que me estabas escribindo, pero bueno. Ai, perdón. Iso, que xa se sabe a onde tedes que ir, entón comprobado, e se non dades sabido a día de hoxe a onde tedes que ir, en que tribunal estades, preguntádeme que vos lo digo eu, vale? Pero en principio é coller os documentos que se publicaron, mirar primeiro o documento que di distribución de tribunais para ver en que tribunal estás, e despois ir ao documento de datas, lugares e horas e mirar o tribunal no que estás, a onde ten que ir e a que hora, vale? O sea, onde tens que ir ti e a que hora. Así que esta persoa xa está. Esta persoa ven cunha suxerencia. Eu creo que hai datas mellores que finais de xuño para facer as oposicións. Vou vos preguntar eu a vos. Decídeme unha data mellor que xuño que creades vos para facer as oposicións. Ocorresvos algunha? Di porque neste mes estamos todos a topes de traballo e sempre con a mesma incertidume, non se podería estudar outra fecha mellor? Poderías facer unha proposta ser respaldada pola maioría? Decídeme que tedes algunha, xa que dice que o falemos a maioría, pois falamos a maioría dos que estamos en Twitch. Que outra data se pode barallar? Pero o 29 mellor que o 22. Que me mandou este aquí? A ver. Vamos a mirar. Ainda o test, tío, pero mira, de verdad, que me fai publicidade, vou fazer publicidade, sí. Por certo, teño a persoa que me está mandando os WhatsApps, vouche mandar unha noticia. Mira, vouche mandar unha noticia que che vai interesar, vale? De feito, que sepas que puxe no grupo este que temos de poliamor. Bueno, a xente flipará ahora cando digo isto do grupo de poliamor, pero bueno, despois explícolo. Mira, aí che vai. Vale. Dixéronme no grupo poliamor que che mandase que igual che interesaba. Vale, que máis? Bueno, eso, estábamos coa data das opos. Eu, sinceramente, non vexo mellor que agora antes do verán, Porque agosto vai ser que non, porque é o mes de vacacións non se pode convocar a xente en agosto. Polo medio do curso, eu penso que se vos poñen oposición polo medio do curso, esta persoa incluso que di que mellor en xuño non sei eu se durante o curso vas querela. Durante o Nadal, non sei se en Barcelona fan algo así no Nadal, ou non sei, non me acordo que me dixeron unha vez. Entón, eu non sei, é o mellor data que na que se fan eu non vexo. Pero todo é falalo. Pero digo vos o de sempre, estas cuestións eu co Pablo Rodríguez Vila, que está aquí en Twitch no seu tempo libre, que en vez de estar vendo a tele, pois está aquí dicindo cousas, pois eu non son quen para cambiar ese tipo de cuestións. Tedes sindicatos, ide ao sindicato, comentadeo, que os sindicatos están para eso, pero eu individualmente eu non son naide. Entón, claro, este tipo de cuestións que soltades así, a mí pareceme moi ben, está moi ben, intentar que se busque outra data mellor para todo o mundo, para a oposición, a mí pareceme cojonudo, pero considero que non é o lugar máis axeitado poñelo nunha rede social, porque tes sindicatos que están para estas cousas, entón, entre outras. Aquí hai unha persoa que di que está en varias listas. Bueno, espera, que había aí moita cousa no chat. Eu teño unha dúbida, o meu tribunal subiu os centros para facer as probas, pero non
pero pon proba A práctica, proba B tema en colegios que non teñen en máquinas para as prácticas. Bueno, mira, Hugo, a ti iso non che ten que preocupar o máis mínimo, vale? Por qué? Porque ti estás convocado para un día para facer a parte A práctica, como dis ti moi ben, e para outro, como tamén dis moi ben, a parte B tema. Polo tanto, ti vaste a parte A e vas facer a práctica, e vas o día da parte B e vas facer a parte B. Se pasa outra cousa distinta a iso, o sea, reclamar, xulgado, o que seña, porque aí algo falla, vale? Ti non sabes, por exemplo, se no centro no que van facer as prácticas que ti crees que non hai máquinas, que igual sí que para ese día as hai, eu non o sei, Pero quero dicir, eu non me preocuparía o máis mínimo, nin perdería un minuto en pensar é que te estás preocupando por cousas que non debes a unha semana das oposicións. Eu non o faría nin de coña, vamos. É dicir, a mí eu vou ali e fago a práctica todo o que me manden. Que chego ali e non hai as máquinas, bueno, pois xa é problema do tribunal, non é problema meu. Eu, desde logo, non me preocupo o máis mínimo polo, como di Rebeca, pola logística do tribunal. É que non é cousa vosa. Eu entendo que podes estar nerviosa, todo o que tú queiras, pero eu paso deso, O sea, eu pasaría logo. Non é que eu pase, senón que eu pasaría se fose opositor. Como podes saber o erro a hora das probas, o lugar delas ou unha equivocación ca letra A e B? Pero que máis che dá? Hugo, que che dé exactamente igual, o sea, a ti convocar o tal día a tal hora para facer A e para facer B, xa está, é o que tens que saber. O resto pode ser, eu creo que, ou deberían, porque o sindicato no que traballo enviou varios recaos, digamos, a recursos humanos de erros nesas publicacións das que estamos falando, vale? Entón pode ser que saquen unha corrección e que nesa corrección corrixan cousas como esta, pero a día de hoxe que non está corrixido, pois é o que hai. Se o corrixen, tens que estar atento a se sacan unha corrección, vale? Pero bueno, se estás aquí, seguramente estés tamén en Discord, estarás igual na miña canle de Telegram ou en calquera das miñas redes sociais. Se estás, vaste enterar de se hai algunha publicación nova, porque ao momento que haxa xa a publico. Así que como non se fixera antes do comezo do curso. Antes do comezo do curso non pode ser, porque é agosto. Vai ser que non. Entre medias tampouco vexo como algo mellor. Eu, desde logo, non, Eu tampouco vexo polo medio do curso mellor que en xuño. Sobre todo porque é en xuño cando remata o curso. Outra cousa é que esta persoa enfoque porque non podes estudiar este último mes o que che gustaría. Pero ese caso hai solución. Existen permisos en soldo, existen excedencias, medias xornadas. Eu mesmo pedín desde o 17 de maio eu pedira unha licenza por asuntos propios para estudiar para sopos. Eso sí, se o facedes apaga do móvil porque vos van meter presión aí co tema este. Os compis. E se en setembro aprobas ese curso non dá tempo para ser o curso de práctica, seguirás interino no instituto de exercer docencia. Si, no, claro, está claro que a toma de posición sería con vistas ao seguinte curso, lógicamente, non hai outra opción. Sangonzou. Boa, é unha cuestión, cando di o tribunal o que vai durar a parte, cando di o titular o que vai durar a parte práctica, Sangonzou, de que especialidade es? Dime aí de que especialidade es, por favor. Intervención sociocomunitaria. Vouche descubrir a pólvora, Espera. Intervención. A ver se non me deixa quedar mal isto. Opa. Non ben. É raro,
Vale, supoño que me preguntas porque che pasou mesmo que a mí, non? Que fuche mirar a orde e non o topache, non? Entendo. Pode ser, son Gonzou. En efecto. Pois chama a atención é porque normalmente poñen a duración do práctico. Miraches, no, supoño que tamén mirarías no tribunal en edu.xunta.gal/oposicións. Miraches tamén. Se miraches e non pos nada, eu que faría sería mirar convocatorias de oposicións de anos anteriores, a ver se che pon algo. Mira, coño, pon aí ver o Clus, outros anos foron 2 horas, así que conta con 2 horas ou 3. É o habitual, pero bueno, debería poñelo aí na convocatoria, como o resto, pero bueno. Nada, pois iso, mira na página web de oposicións a ver se tes aí pistas, se non, guíate por iso de outros anos, non te pode dicir outra cousa. É que hai máis dunha semana de diferencia entre probas e dame tempo para repasar. Sí, pero é que pode haber nesas especialidades que facedes prácticos, que tedes que usar máquinas e tal, o habitual é que esteades facendo a práctica unha semana ou semana e pico. Entón é normal que o exame do tema sexa máis adiante. Eso pasou, eso sei eu que pasou en máis especialidades outros anos, Non sei se en mantemento de máquinas ou vehículos ou unha destas tamén fan así, ou facían. Aquí outra persoa pregunta: estou en varias listas de sustitutos e agora preséntome unha oposición dunha nova especialidade da que non estou inscrito na lista de sustitutos. Podo seguir inscrito na lista de sustitutos e poder inscribirme nunha nova xerada pola oposición que solicito? É necesario realizar todas as probas e exercicios de oposición? Sí. E primeiro, para quedar na outra, tens que ter o posto consolidado. Para presentarte a outra e quedar nas dúas. Vale, ten en conta eso tamén, pero sí. Que máis cousas de opos hai por aquí? Hostia puta esta, cousas da renda. A cota que pagamos ao sindicato é anual. Eu a que pago ao sindicato pago trimestralmente. Pero non sei se podes pagar anualmente, igual sí. Eso tens que falar co sindicato que te queres afiliar. Eu pago trimestralmente. Matriculeime nas OPO solicitando facer as probas en Lugo. Aquí lo tenemos. Saí nas listas dos aceptados na provincia de Lugo e agora non salgo nas listas de Lugo. E resulta que me puxeron nas de Ourense. Poden facer iso? Sí, está recollido na convocatoria. Xa me aceptaran en Lugo? Non te aceptaran en Lugo porque non salirá aínda a distribución. Saiu agora. É o que vos digo, é dicir, ti cando no corpo de mestres escolledes lugar é o lugar onde vos gustaría facelo, pero despois Recursos Humanos pode distribuirvos, ponno na convocatoria. Moitas gracias, me di aquí Nuria, así que nada. Más cousas. Vi nalgún sitio que agora puntuaban os Trinity e os Cambridge de inglés, pero non sei onde buscar, pois na convocatoria, que é onde ven que puntúan os Cambridge e os Trinity, vale? No 2.5, se non lembro mal. Vou parar un minuto que teño que beber. Tía puta. E non vos preguntei como levades a OPO, porque supoño que algún opositor haberá por aquí, ou estou falando eu aquí po aire. Como levades as OPOs? Como están os nervios? Como están as mariscadas? Teño a dúbida, se fago unha saída columnada do meu centro con saída en horario escolar e regreso pola tarde fora, teño dereito a que o centro me pague unha dieta para o xantar? Lóxicamente, sí, se non che pagan o xantar. Caso afirmativo, que legislación? Se queres legislación, na miña página web, profesoradogalicia.com, vas ao apartado de legislación, e no apartado de legislación buscas retribucións, e en retribucións está indemnizacións por razóns de servizo. E aí tes as dietas, o que regula as dietas. Se teño un problema de espalda e me costa estar sentado, pode levar un coxín para aguantar a proba ou tería que facer algún tipo de solicitude? A ver, se con iso amañas, eu levaría o cojín, supoño que non será un cojín de 1 kilómetro, será un cojín pequeno para poñer o cu,
Digo eu que non che poñerá ningún problema por sentar o culete nun cojín, pero eu eso sí que o preguntaría ao tribunal cando acabe, ou non sei. Pero en principio non creo que che poñan problema por levar un cojín. Ou incluso se non dis nada, chegas con un cojín ou pos debaixo te sentes encima, joder, non sei. Non vexo ningún problema, pero ten que ser o teu tribunal. Regular é un estado normal para estar a 13 de xuño. Estar regular. O que non se pode estar divino de la muerte. Eso... Fatality, eso tamén é un estado... Bueno, a mí gusta máis estar regular que estar fatality, é dicir. Tampouco é que estar fatality, é unha oposición, quero dicir, podes te xogar algo e tal, pero bueno, non vas morrer, nin... Vale, non morreu naide ainda que eu sape nunha oposición, ou si. Como están as máquinas? Ai, madre levo, que disgusto levei. Podes creer que tamén, aparte de olvidarme do teu directo, que, bueno, teño excusa, David, teño excusa, porque tuve en obreiros aquí todo dichoso día cambiándome aquí os rodapiés da casa enteiros, e despois puxeme a limpar, e cando me din conta, hostia, tiña o móvil apagado, non me sonou, entón non me enterei do directo. Unha mierda, vamos. Pero non foi iso o peor, Madia Levo, non foi iso o peor. O peor é que rematei, ducheime, estaba relaxado, poñome no ordenador e digo, buah, creo que vou botar unha partida a un xogo que xogo habitualmente ao ordenador, digo, vou botar unha partida. E antes de botar a partida deume por entrar en Discord, e gracias a que vin ali o rollo de evento, e poñía que quedan 17 minutos, e hostia, que tiña un directo xa ás 10 tamén. Tampouco me acordaba nin do directo, sí, eu creo que necesito vacacións, sí. De feito, quédame, bueno, traballo a primeira semana de xullo, e pois xa teño vacacións. A Oppo, que Oppo, esa tamén é unha actitud que me gusta, a de Salia, que Oppo, que oposición, vou sobrada, eso tamén me gusta. A Oppo, costa abaixo sen frenos. A ver, agora mesmo sinto que non sei nada, pero eso tamén é boa cousa. A min pasábame sempre que tiña un exame, po que estudaba, sempre me pasaba iso de é que non me acordo de nada, pero despois chegaba ao exame e sempre me acordaba e me saía ben a cousa. Así que esa sensación tamén me gusta. A min cústame, confío no proceso. Efectivamente. A min cústame expresarme ben ao escribir tan rápido, a ver se son capaz de ler. A ver, Hugo, eu penso que ti estás un pouco nervioso. A min cústame expresarme ben ao escribir tan rápido. A ver, que escribas rápido non quere dicir que despois teñas que ler rápido. Sabes o que che digo? É dicir, ti podes escribir o rápido que queiras e pois chegar ali, eso sí, ese tamén é un consello que vos dou, chegade o máis tranquilo que poidas á lectura, lede con calma, facede se queredes algunha pausa para beber un trago de auga e dicir, hostia, estaba indo moi rápido, vou ir un pouco máis despacio, pero escribido rápido que poidades, lede máis despacio, pero escribir o rápido que poidades. Eu preciso que paso o día xa, esa sensación. Eu síntome moi identificado con teaching at Hogwarts. Non polo de Hogwarts, que non é o meu, pero síntome identificado por moitas cousas que dis. Eu tamén precisaba que pasase o día. E tamén me pasaba de sinto que non sei nada. Espero estás con nervios para o ano porque este non saco nada. Bueno, nunca se sabe. Eu, como dixen, a Oppo non a levo. Este ano desertei das Oppos e fixen un máster. Bueno, eso tamén é estar preparando os Oppos, non te olvides. Sabes que iso despois vai sacar partido. Algo dá a memoria, pero unha cousa é sacar un 5 e outra aprobalas. Que me insinúas aí, Volk? Que me insinúas con algo a sacar un 5 e outra aprobalas? Iso sí, vou tranquilísima. Bueno, pois ti date conta tamén, Rebeca, eu non te coñezo de nada, pero ti date conta tamén que se levas anos preparando a oposición e este ano non a preparaches, todo o que fuches preparando telo aí. Entón non estás libre de chegar ao exame que che cae un práctico que igual resulta que fixeches non sei en que ano e que te acordas e que pois che cae un tema que tamén estudiaches hai 2 anos e te acordas. Non estás libre, tampouco. Como foguetes en varilla. Tenme que rir co do foguete. Foguetes en varilla.
Iso sería Dios mirando por min. Pero, a ver, esas cousas pasan. Xa hai moito tempo que non o conto. Se hai algún aquí que aínda estea dos inicios da canle, vai soar repetida xa a historia. Pero eu, o primeiro ano que me presentei a unha oposición foi no ano 2006. Vale, no ano 2006 acabei a carreira en febreiro, creo que febreiro, marzo, que era cando remataba o CAP, vale? En febreiro e marzo saiu a convocatoria de oposicións. Eu non me enteraba de nada, porque o único que quería despois de acabar a carreira era beber o mar no brao, para que me entendades, vale? Entón non quería saber nada de estudiar. Pero miña mãe, que é unha pesada, por certo, gracias mamá por ser tan pesada, miña mãe, que é unha pesada, está Pabliño, preséntate ás oposicións, ela era profesora tamén. Pabliño, preséntate ás oposicións. Pabliño, preséntate ás oposicións. E digo, joder, pois por non aguantarte, pois vou escribir, para non vou estudiar nada. Pabliño, prepárate nunha academia. Pabliño, busca unha preparadora. Bueno, pois Pabliño, como é moi ben mandado, pois buscou unha preparadora. Entón fun unha preparadora de abril a maio, porque creo que en xuño xa se acababa, xa che deixaba vía libre para que ti repasases, vale? Entón, fun a OPO, estudara 12 temas. O práctico, admito que foi neses meses o que fixen, foi facer prácticos e aprender a facer os prácticos de lingua e literatura galega, que non tiñen para jolar idea, dos comentarios de texto, que había que facer, o lingüístico, o literario, daquela había 3, lingüístico, literario e filolóxico. Entón sabía facer os 3 bordaos. Entón, claro, eu fun ali, fixen os comentarios, fixen o que puiden, sin presión ninguna, e chego o tema e caime. O tema que mellor levaba dos 12, tema que tivera había uns meses unha carreira en quinto, o sea, unha materia en quinto de carreira, é dicir, que é un tema do teatro. Había unha materia en quinto que era teatro, gustábame moito o tema do teatro, tiña un temazo, porque era un tema moi bon do teatro, e pasei o segundo exame, sin ter ni puta idea de nada, e coa maior chiripa dos mundos. O 71 ou o 72? Non, o 72 era o último, non, era o 71. Pode ser. Eu sei historia, pois non sei quen és ti, pero alégrome que sepas a historia. E se sabes a historia, sí, o 71. Se sabes a historia, saberás incluso que cando íbamos para a oposición vira unha valla publicitaria ali que poñía non sei que do teatro e dixera eu, joder, que me dera que cae o teatro. E vai e cae o teatro. Entón, igual que eu tive sorte e chiripe ese ano, que ao final non me valeu para aprobar, entrei en listas moi arriba, eso sí, e empecé a traballar xa en setembro dese ano. Pero igual que eu tive esa sorte, que é en chiquita de que non podes ter ti tamén unha sorte igual ou mellor aínda, joder. Pois xa vos digo, ano que aprobei, hostia, vin para casa chorando aquí a mediodía porque me salían fatal os comentarios e pola tarde vai e caeme o tema que mellor sabía. Entón, igual resulta que eu teño suerte habitualmente, non sei, pero joder, igual que tuve eu, pode tela outra persoa. É o máis importante, eu non coñezo a ninguén que non acabe aprobando unha oposición, así que máis cousas. Aquí hai unha pregunta un pouco rara que non entendo moi ben. Levo aquí, estou falando un cacho ao mesmo tempo lendo a seguinte pregunta, que estou a ver se me ven algo, pero que non entendo moi ben. Bo día, Pablo. Habería algún buscador de centros segundo as listas das especialidades nas que estás? O sea, un buscador de centro que che diga en que centro hai cada unha das especialidades nas que estás. Que me estás suxerindo que o faiga eu ou que? Vamos a ver, eu non sei que se son especialidades de FP, na páxina dos currículos de FP eu penso que aí veñen as familias profesionais e cousas destas. Entón, se és de FP podes ter sorte. E se és de secundaria, se és de galego, de castelán, de historia, pois haberá en todos os centros, non? Entón entendo que é unha persoa de FP, pero como me preguntades así as cousas a medias e non me das máis datos, ver o Souteliño, non andaba por aquí ver o Souteliño antes? Non sei, bueno, eso, ver o Souteliño. Se és de FP, pois podes ter sorte, porque eu penso que hai, non sei se é as familias profesionais ou que poñen, sei, ou na oferta que di Laura, tal, non sei. Pois estaría ben algo de sorte, sí.
Que si, home, que alguén ya caera sorte. El CADP pa cuando parece unha canción. O CADP pa cando? Pois pa cando publiquen. Normalmente sempre é agora dentro de nada, é dicir, cara a mediados finais de xuño. Así que estará en prazo en breve. Farei un directo aquí sobre o CADP. O CADP é, sempre digo o mesmo, é o directo que máis me mola do ano, porque é algo que hai mogollón de xente sempre, habitualmente. Non sei, se agora igual, non sei cantos estaredes, se agora está de 40 persoas, pois igual no CADP chegou a haber 200 ou 300 ou hostia delas. Agora, claro, xa hai menos porque ao facer tantos vídeos a xente xa vai vendo vídeos de outros anos. Pero, bueno, aínda así gustame moito por iso, porque adoita haber bastante xente, está entretenido o directo. E aparte diso, a min é moi doado facer o vídeo do CADP porque é un procedimento moi sinxelo. Entón, cando estou facendo, sempre me acordo, Dios mío, co traballo que me dá do CXT, isto é unha maravilla. E, en cambio, a xente que participa no CADP davo sempre moitas máis dores de cabeza. E non acabo de entendelo, porque con ter dúas cousas básicas claras con respecto ao CADP, xa está. O sea, con ter claro o de ter cuidado coas provincias, o das afíns, de duplicar as bilingües, é pouco máis. É daquele do que o mellor xudicaba máis entidades no CADP? Non sei a que te refires. 82? Non sei o que é 82. O ano despois do que nacín. É daquele que o mellor xudicaba máis entidades no CADP. Cáter, se me dis algo máis, podes responder, senón non sei a que te refires. Que dixen eu? Que igual axudicaba máis entidades no CADP? Non sei. Igual o dixen. Digo tantas cousas. Estou esperando a ver se Cáter me dice algo máis. Teño unha páxina para buscar centros en función da lista na que estás. Supoño que te refires ao de FP. En FP, sí. Bueno, vou poñer aquí. Insisto, novo proxecto, docencia, xornal colaborativo de ensino, xa somos máis de un autores, vale? Antes estaba eu só, agora xa está outro rapaz que se uneu hai nada, que se chama Marcos Vence Ruibal, que está escribindo uns artigos moi interesantes, por certo, dos máis lidos do xornal, máis cos meus, incluso, hai que dicilo. Entón, nada, Docencia é un xornal no que todo o mundo pode escribir o que lle veñan ganas relacionado co ensino. Todos e todas estades invitados a colaborar se vos gusta escribir sobre ensino. Aínda que aquí hai publicadas novas, vos podedes escribir sobre o que queirades, vale? De feito, eu mañá vou publicar unha sobre o acordo de melloras que parece ser que vai coxear un pouco en canto a cumprimento. Entón vou publicar algo diso mañá, e despois o luns seguramente publique algo da nova selectividade e despois o que vai habendo por aí. Pero bueno, eu publico cousas das que eu domino. Se vos dominades sobre recursos para profesorado de non sei de que, aquí tedes isto aberto para publicar o que irades, vale? Os requisitos para unirse están aquí, que non son moitos, vale? Agora mesmo baixei os artigos a escribir nun ano, que son 3, é dicir, un por trimestre, tampouco é moito, así que... Cando saben as interinidades? Pois... a principios de curso, como sempre, non? Non entendo moi ben a pregunta. Preguntar cheu se ao haber menos plazas de opos axudicaría máis plazas no CADP. E dixeches que era probable se a Consellería cumpría algo que non dixeches. A ver se me acordo, deixame facer un pouco de memoria. Haber menos plazas de OPO o ano pasado, entendo, ou este ano. Supoño que te refires este ano, que é cando hai menos plazas de OPOs do debido, supoño. Ou xa foi o ano pasado, que non me acordo. Dixeches que era probable se a Consellería cumpría algo. Supoño que será con vistas ao curso que ven, me estás preguntando. Entón, se a Consellería cumpre precisamente o que dixen que vou publicar un artigo mañá de que non vai cumprir, ou que parece que non vai cumprir, vale, o acordo este famoso de melloras. Se a Consellería o cumpre, o lóxico é que precisase máis profesorado. Pero
parece ser que hai indicios, non nos pode dicir moito máis, de que pois, igual non cumpren, ou que van facer o que lles dá a gana. Entón, nesa situación, pois, haberá menos plazas. Habría máis ou cumpriran, eso está claro. Vol quere colaborar no verán. Si, home, non se fai falta falar comigo siquiera. A ver, os que queirades colaborar non necesitades o meu permiso. Aquí nesta sección de autoras, aquí pulsades en Únete, o único é que é moi sinxelo. Estou pensando hasta para facelo máis sinxelo crear un formulario para que me subades isto, en vez de facelo por correo, pero bueno, xa me parece o colmo. É enviar un correo a este enderezo con estes datos de aquí. E xa está, non tens que facer nada máis. Despois eu xa vos dou de alta, vai vos chegar a vos un correo electrónico para que modificades o contrasinal, modificades o contrasinal e xa podedes entrar e escribir. É así de fácil. Unirse a Docentia. É así de fácil. E despois, por certo, tedes aquí a recursos de inteligencia artificial que vos invito a que provedes. A ver, os meus están en evolución, vale? É dicir, se agora lle facedes preguntas ou de oposicións, podemos dicir calquera chorrada inesperada, porque estou ainda traballando en case todos, vale? Pero que saibades que tedes aquí a José Ramón Blanco Cabaleiro, que aínda publicou hoxe vale, de crear gráficas. El xa os domina moito máis que a min, entón xa os ten perfectamente configurados. Os meus vanme dar algo máis de traballo, me parece, pero bueno, aí están. Entón iso, que saibades que hoxe publiquei que é novo, de José Ramón, vale? E outro día tamén lle publiquei outro que era novo, e o do puxen, claro, este puxen yo aquí de último e outro do puxen. A virgen, onde vai outro que publiquei outro día? Coño. Crea gráficas. Aquí faltame un. Faltame Tabua, creo que se chamaba. Oh, que cojones. Bueno, pois nada, xo corrixirei. Faltame un... Creo que me falta un. José Ramón non estarás por aquí por casualidade, pero creo que me falta un que era Tabuas. Linguaxe inclusiva. Non, problemas do directo non, é que non sei... Non sei, pero xo... Ou borrei sin querer, que todo pode ser esta vida. Ale, mira, estades vendo as tripas de Docentia. Onde teño que ir para iso? Aquí... Autores... Logo comíme o rollo Que desesperación. Estás vendo Docentia por dentro, pero moi por dentro, Demasiado por dentro, diría eu, incluso. Ides ver hasta o código de Docentia aquí, a ver. Onde está? El código de Docentia. Hola, Docentia, espabila. Aquí está, código dos GPTs. Vamos a ver. Buah, pues divino borrar, Divino borrar sin querer. Bueno, pois despois xa o poño ahora cando pecho directo. Bueno, pois se non tedes máis preguntas, vou mirar se hai alguén en directo. E se hai alguén en directo que non hai, pois pecho así o directo. As novas da FP para cando? Outra que tampouco se cumpre o 1 de setembro está aí. As novas da FP, as novas que? A maior da sensación de escurantismo de como se xestiona. Bueno, mira, da FP, se quer saber da FP, teño que dicilo, vale? O único sindicato que está informando sobre a FP, teño que dicilo, é a Ciga Ensino. Entón, se queres saber algo sobre os cambios da FP e tal, ide a Ciga Ensino. Por certo, aquí seguramente teña que traballar un pouco no mes de xullo, que normalmente non faigo directos no mes de xullo, pero seguramente teña a responsable de FP da Ciga Ensino aquí en directo para facerlle unha entrevista. Entón vou facer o de sempre nas miñas redes sociais e des ter a posibilidade de mandarme preguntas para que lle faga a responsable de FP da Ciga Ensino, que responderá as dúbidas que lle mandedes e eu lle pregunto aquí. Vale, así que xa sabedes, estade atentos
a Cigansino, se queredes información xa, e tamén a esta entrevista que anunciarei pois cando a dea cerrado, que ainda non a cerrei. Vale, en principio, a non ser que comece o prazo CADP antes das opos, pois non faría ningún directo, vale? Así que vos desexo sorte a todos os opositores e opositoras, vale? Que aproben, por favor, os que me apostaron mariscadas, vale? E que despois as paguen, vale? Que non faigan como a esta, que era Laura, ou non me acordo como era, que soltou aí a pedra pero escondeu a mão. E nada, se o directo do CADP empeza o prazo antes das opos, pois farei o directo do CADP e volverei a desexar vos sorte se me lembro naquele momento, pero queda xa desexada a sorte e que teñades moita sorte nas opos, que aprovedes o máximo de persoas que me vedes aquí e que vos deixades guiar polos consellos que eu vos dou para as opos e polos que vos deu tamén este ano xusto, vos lembro, que está aí o vídeo en YouTube con moitos consellos. E por último, xa remato, animovos a que faigades forza aí en docencia, que vos unades, que escribades, vale? Que moitas veces tedes moito que contar e esbardallades moito nas redes sociais e tedes un bon altavoz aí para expoñer todos os vosos problemas e problemáticas que teñades e vai chegar a todo o profesorado, vale? Bueno, agora sí. Lois, estuveches todo directo? En serio? Espero que estés cociñando ou facendo algo, non sei. Bueno, vémonos mañá, Lois, e o resto, pois, o próximo día que faga un directo. Veña, chao.